A case 2 meses para as eleccións municipais, o BNG de Pontevedra presentouse oficialmente a candidatura co que Miguel Anxo Fernández Lores pretende revalidar a alcaldía. No acto, o aínda alcalde da Boa Vila mostrouse satisfeito de todo o traballo realizado nos últimos 20 anos. Con ese inmenso esforzo colectivo de todos os sectores da sociedade de Pontevedra, fomos quen de superar os atrancos que todo cambio supón indiscutiblemente, sobre todo cando os cambios son tan profundos como os vividos na nosa cidade. E hoxe Pontevedra ten unha base sólida, unha base moi sólida e máis sólida que nunca para avanzar aínda máis rápido, aínda con maior intensidade e profundidade. Por eso, eu estou convencido que en Pontevedra o mellor aínda está por vir. No mitin do Partido Nacionalista tampouco faltaron as referencias ás protestas dos policías locais, dos afectados pola A57, das eleccións xerais e da saída de Ence da ría de Pontevedra. Ter que aturar que sega destrozando os nosos montes Ence e a nosa ría, e aínda por riba, ter que agradecerlo, porque iso é o que piden estes señores. As demais cidades poden recuperar as súas zonas degradandas, trasladando as industrias, pero Pontevedra seica non pode. Bueno, pois nós, o BNG, o Concello de Pontevedra, non se resigna e queremos ver a nosa ría recuperada e libre de malos cheiros e de malos fumos. Os candidatos do BNG mostráronse confiados en poder manter e incluso superar os resultados das últimas eleccións municipais.